Bo camiño. Sabela Grillo, Que tal? a nosa community camiño. manager del Luore. Bo camiño. Que fai? Que tal? Bo camiño. Por favor. Dame un minuto, galloso, que teño que acabar de facer aquí uns pasos. E xa estou contigo inmediatamente. Xa estou contigo. Pero vamos a ver... Ahora onde- sí, ahora cheguei a Ponferrada. Xa cheguei. Pero que o Xa que fas? cheguei. Onde ves, tío? Onde vas? Pois vou, si Dios quere, a Santiago de Compostela. Donde vou a ir con estas pintas? Entendes? Sabela, Que? en Santiago de Compostela xa estamos. No, en Santiago de Compostela estaredes vos. Eu estou no Bierzo. Como E logo- no Bierzo, hombre. Pero ti non miras aquí un botillo. Aquí non estás mirando un botillo prieto, como unha camisa de Paco Lodeiro. Non a estar mirando ti. Ah, Só la cara. miro. Eu estou É mirando, porque levas gafas de realidade virtual desas. Ai, dicheste de Claro, conta. realidade virtual. Estamos despistados. Dicheste de conta que Cuidado con o Dios mío. sombreiro non é de realidade Sombreiro virtual, non é de o mucho non é, virtual. non. Efectivamente, pois veo as Bueno, gafas de entón. virtual, veo as gafas Serafín Zubiri antes que a ti, tamén cho digo. Non nos dimos conta, a verdad que non se notan, son tan discretas que Son non... discretas. Pasa Non, non, dela. A non. ver, e que fas coas gafas postas? Ai, pois estou facendo o camiño de Santiago virtual. Claro. Entendes? Que se vai Ah, desde a vale, casa. xa entendo, sí. Entendes? É o que Entendes. facemos os que somos devotos da religión da vagancia, prácticamente, Moi non? ben, moi Sí, ben. da vagancia. Pero- Entonces, sí, que Pero vas? isto está, quero dicir, isto Sí. está aprobado, compulsado pola Igrexa. Eso digo. A ver, a Igrexa aprobou a canción de Bustamante. Isto está tirado, xa despois deso... Terá que ver. Que terá que ver Outro xa unha está cousa tirado. ca outra, por Bueno, favor. a ver. Isto vai rodadísimo. Non é iso, non é por aí. Bueno, a ver, Pero permitideme un momento que Sí, me entrou sí. un poquinho de sede do camiño. Vou beber aquí dunha fonte que hai aquí virtual. Claro que la ve, Unha fonte. ve unha fonte. Estás bebendo dunha fonte virtual. Teño sede, vou beber un pouco da fonte de virtual. Está bebendo, está xa bebendo. E agora teño que seguir porque senón vaime coller a noite e teño que seguir para o albergue porque senón, entendes, Ah. vaime coller a noite. Claro. Teño que seguir Pero porque- mira, Dime. unha cousa que se me ven así a... Sí. A Ti cabeza. fala que eu vou camiñando. Sí, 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 Dime. ti sigue facendo spinning. Sí. Mira, Dime. pero isto do camiño virtual non se carga un pouco todo o bo do camiño? Como que? Non sei, como desconectar do mundo, por exemplo. Desconectar do mundo, desconectas cun pouco licor café xa estar desconectada do mundo. Non che fai falta cousa ningún. Bueno, Non despiste, Bueno. vamos. Que máis? Pois non sei, ir Home, camiñando, xente, no, desexando yo bo camiño a claro, xente, coñecer a xente, que te relación selen humana, a Compostela. Ai, aquí non selan. Ves, ves? Como que non selan? Aquí Non selan. póñenche emojis. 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 Como emojis. Pois mira, ti vas pasando por Arzúa, poñenche un emoji dun queixo. Vas Xa. pasando pola Coruña, poñenche un emoji, eu que sei, pois dun señor con moito pelo, polo de Turquía, polo de sabes o que te Turquía. digo? Aí está, efectivamente. E así, Xa. ata que chegas a Santiago, Moi ben. e xa está... e xa Correcto. está. Ei, que hai ali? Que ven ali? Oh, Que estás Que hai vendo? ali? Será un Que can, ves? non? É un can! Mira que bonito. Ven aquí. Pero tú chulito. tamén ves lo can, que levas as gafas e non me enterei. Que é un xabarín! Che, che, che. Fora, fora. Fora. Saca o xabarín aí. Fora, fora. Fora, xabarín. Fora, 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 fora. Non te pegues palabras que nos... Quita o xabarín, quita o xabarín. Mira, xa- Marchou. Marchou, non? Ah! Ai, que susto, Dios mío. Xabarín, atacaba un xabarín a ¿Dónde estás? Que non te vexo, Sabela. galloso. ¿Dónde fuiste? Estás Perdón. aquí? Que non te vexo. Menos mal que me quitaches tío xabarín, porque senón con esta mindundi comíanos o xabarín, Estábamos perdidos. Sí, bueno, non, non. De verdad, que pasa? Mira, Isabela, Que pasa? unha cuestión. Dime. Ti desde que empezaste a facer isto do camiño virtual estás Sí. como un pouco gilipollas, non? Eso é mentira. Eso é mentira totalmente. Eu xa E non estaba habes un pouco gilipollas de gilipollas? antes de facer isto. Como? Xa estaba de antes xa estaba gilipollas. Bueno, eso é verdad. Ah, vale, que Eso xa é viña verdad. dentro. Bueno, O bien. César o que do César, Bueno, vamos a- Eso é Ahora, verdad. sabes, Rebaixada mira, a tensión. Moi ben, escoita, ti. sabes outra cousa boa de facer o camiño virtual? Sí. Non che saen ampolas nos pés. Ah, mira. Home, Isabela, pero as ampolas ao final é parte do camiño, son como sinais de que fixeches o camiño, non? É o Sí. camiño que fai precisamente Sí. perdoar, purificar, todas estas Sí, cousas. Exacto, sí, exacto. sí. Pero sabes quen non perdoa uns pés físimos cheos de ampolas? Quen? O Instagram. Perdón, non hai un Ai, sí. Non hai un pé feo no Instagram, eso é así, ben certo, sí, Eso sí, é así. Bueno, mira, Moi ben. bueno, pois mira, vou chegar, vou seguir camiñando un pouquiño, porque xa estou mirando o albergue. O albergue, hai que Xa descansar, estou chegando claro. ao albergue, hai que descansar. Claro, teño Xa que cheguei ao descansar. albergue. Mira, vou quitar a mochila. Ah, xa chegache lo Sí, albergue. mira, xa quito a mochila.
Porque estaba cansadísima, xa deixo ali, aguántame ti do pau. Como Sí, te pesaba sí, esa Térmame do mochila, pau. Aguanto. Mira, puxeronme unha litera, unha Onde? litera preciosa. Voume subir na litera, A voume litera. tumbar un poquinho. A ver, vamos subir. Ela na litera. está mirando unha litera, eu que Vamos sei, a ahora subir mira. na litera. Adiós. Vamos a tumbar aquí un poquinho na litera. Sí. Aquí estamos. Veña, ya. Aquí estamos na litera. Ala, é de colchón Aquí a la estamos. mar, a flor, a Estase. luz, que máis dá? Fenómeno. na Dille litera. algo, Aitana. Que, Sabela, é cómoda a litera? Bueno, pues mira, como diría o Papa, sí saben, ¿no? Sí saben. Poquinho máis ou menos. Gracias, fillo. Moi ben, moi ben. Sí saben. Descansa, Sabela Bueno, a Grilo. dormir, non, Antón? Vouche poñer o chisme. Descansa. Non callas de cu. Cuidado. Arriba, Sabela Me Grilo. tiras da liteira para baixo. A ver, Vou a quen- poñer... a Espera, quen- espera que Te teño vai que dormir, di. Que Ah, teño vale. que poñer o chisme Ah, vale, dormir, en modo dormir. Correcto. Aí está. Modo dormir. Pero como ronca esta muller. Hai ruido, non? Home, quixeiro. Pero son ronquidos Roncas dos. como un xabalí. Non son eu. Son dos... E quen é? Son 40 italianos que me están roncando na orella. Realismo puro, Realismo puro, para que despois digan da realidade virtual. Non se pode ser máis realista. Ben inmersivo, Veña, inmersivo total. Veña, ale, vou dormir. Sabela Grilo, a Hai que dormir, a descansar. dormir. Oye, Veña, hai que continuar o camiño, efectivamente. Que ainda non Veña. chegaches a Esta Compostela. fotes de aquí a dormir. Toma, Veña. levántate, érguete, érguete. Bueno, habrá que erguerse, Dios mío. Érguete, Non me deixen camiña, nin descansar, Compostela, Sabela Veña, Grilo. Veña. Moi ben, ale, forte aplauso. Co camiño. Dilla a Carmela que veña.